Amigos, bienvenidos a Leer es un placer. Y no es una frase. Bueno, sí es una frase, lógicamente. Es una transmisión de una idea. Pero no es una idea necia, no. Es un consejo con todo cariño porque creo que es importantísimo para ustedes, para mí, para todos. Leer es cultivar el alma, cultivar el sentimiento, cultivar la acción, cultivar el análisis. Y es importante saber lo que se piensa para poder exponerlo y para poder rebatir civilizadamente las ideas, no decir, este no piensa como yo. No importa que piense usted igual, porque la variedad de pensamiento hace la civilización. Los países civilizados somos aquellos que nos respetamos. Leer es un placer, es un proyecto de civilización. Vamos a ver lo que hemos hecho hoy. Empecemos por esto. Bueno, pues esta semana vamos a recomendar como libro infantil el gran libro de las emociones. Las emociones, qué gran mundo. Reconocer y saber expresar emociones y sentimientos es fundamental en el desarrollo de los más pequeños. En ocasiones, los adultos entendemos qué sienten, pero no sabemos cómo explicárselo, para que sean capaces de comprenderlo y mejorar. Y este es el libro recomendado de esta semana. Estuvo ya con nosotros en otras ocasiones, siempre mostrándonos su trabajo continuo, su trabajo interesante, su trabajo preocupado por difundir cosas que son interesantes para que todo ciudadano, gallego o visitante que no lo sea y que esté interesado con lo que representa el espíritu de Galicia, pues encuentre anécdotas, argumentos que pueden ser interesantes. A los muchos que ya ha publicado en estos momentos, hace relativamente menos de un año, concretamente fue antes del verano, Agustín Lorenzo Fidalgo, don Agustín, que está aquí con nosotros y que nos honra con su presencia, publicó este libro que se llama Fillos dun tempo. ¿Qué encontrará el lector en Fillos dun tempo? Boa tarde. Fillos dun tempo é un feixe de relatos que eu fun xunguindo ao longo dun certo tempo e parten, digamos, dende a miña infancia como neno de aldea, etc., pois na infancia, sobre todo no que eu chamo as noites de lareira, de cando a familia nos xuntábamos na casa, a lareira era a única calefacción que había, os invernos eran como son agora tamén, fríos, entón pois salía a familia, pais, avós, moitas veces tíos, tamén cormáns, etc., pois xuntábamos varias persoas e sempre había contos, anécdotas, etc., que contaban os nosos maiores. Nos escoitábase eso. Entonces, de aí, pois hai, digamos, unha literatura oral, por chamarlle de algún xeito, donde se recolle pois todos esas vivencias, esas situacións, unhas, digamos, moi tristes, outras máis, digamos, normais, etc. Había despois tamén, hai outra fonte tamén, digamos, de bibliografía, por chamarlle de algún xeito, que serían as horas de sesta, é dicir, cando chegaba o verán, pois nas aldeas pois a xente non podía sair a traballar por moito calor que facía, entón a xente xuntábase nos camiños, nas corredoiras, buscando a sombra, etc., e sempre as persoas maiores pois sempre contaban os seus relatos, as súas historias, etc. Entonces, de aí tamén, digamos, pois saco, digamos, varios relatos, varias historias, etc., que moitos deles están basados en feitos reales ou en feitos que eu escoitei como reales. Por exemplo, algo que
non está reflectido aí, pero bueno, que se me ven agora á mente, pois é cando escoitei, e era eu moi neno, cando escoitei falare a xente, as persoas maiores, por a información, por a pouca información que lles chegaba naquel momento, pois, por exemplo, cando foi o secuestro do Santa María, é dicir, por o drill, é dicir, que estaba implicado, pois, xente aquí prácticamente veciño, non? Pepe Belo, etc., pois, chegaron aquela información á aldea. Entonces, a xente, as persoas maiores falaban deso, pero tampouco sabían moi ben como falar, con certo medo, certa preocupación, ou ao mellor pois incluso con certa esperanza tamén por o que se opuña a eso. É dicir, estamos falando do século pasado, do ano 61 ou 62. Entonces, claro, era a época que era, había nas aldeas sobre todo o medo que había, medo por o tempo pasado, e medo tamén por a situación naquel momento. É dicir, había un control férreo das autoridades, sobre todo nos núcleos pequenos, pois ese control ficticio, non ficticio, real, etc., sentíase moito máis. Entón, pois, bueno, a xente tamén contaba pois con medo, etc. Entón, de aí arrancan, digamos, varios destes relatos. Logo, despois, todas as miñas vivencias, é dicir, eu xa teño certa idade, todas as miñas vivencias, digamos, de neno da aldea, mentres non saín da aldea, bueno, pois para estudar, logo despois para exercer a profesión, etc. E a parte de aí, de todas esas miñas vivencias, etc., tamén, digamos, un pouco agora recollendo o que é o panorama actual. É dicir, vivimos nunha sociedade onde hai unha realidade, pois, que é a que é, para min non é unha realidade nin moito menos satisfactoria, etc. Entón, recollendo tamén, digamos, de personaxes, de situacións, etc. Eu aquí, con estes relatos, eu non pretendo que isto sexa nin moito menos ningún ornamento cultural, non, senón eu que pretendo é facer, digamos, unha recopilación do pasado, unha reflexión tamén do presente, do que vivimos agora, do que todos vemos, compartimos, etc. Uns percibímolo dunha maneira, outros percíbeno doutra, evidentemente. E tamén unha reflexión sobre o futuro, sobre todo o futuro, digamos, da xuventude, o que sería, digamos, a xeración dos nosos fillos, fillas, dos nosos netos, netas, é dicir, a xeración, estas xeracións que veñen, pois teñen a perspectiva que teñen. Por exemplo, eu, no que eu vexo, pois hai unha perspectiva, por exemplo, en relación ao idioma. É dicir, eu evidentemente fun sempre galego falante, como persoa nacida na aldea, persoa que viviu prácticamente sempre en Galiza. Agá son os anos que por razón de traballo tiven que estar fora, pero foron moi poucos anos, non? Entonces aí, pois, por exemplo, en relación co idioma, vexo dino os medios de comunicación, etc., que cada vez a xuventude fala menos galego, é dicir, dito máis claramente, o galego estáse perdendo. Bueno, pues, o mesmo que sucede con eso, que para min é un feito moi grave, etc., sucede tamén que as novas xeracións, que nun porcentaxe moi altísimo, teñen que emigrar e sair de Galicia a buscarse un posto de traballo. É dicir, todos vemos que cando chega, pois, esta época, cando chega a época de setembro, outubro, etc., a xente moza desaparece prácticamente. Ao mellor no verán velos por aquí porque están de vacacións, etc. No Nadal tamén porque están de vacacións, veñen ver a súa familia, etc. Pero logo esa xente pois está ou ben en países de Europa, ou ben en Madrid, ou ben en Barcelona, ou en algún outro sitio que teñan postos de traballo. Eso para min significa, ademais de que teñan que sair, e que en moitos casos non saen voluntariamente, porque, bueno, haberá algúns, un porcentaxe, que eu coido que é mínimo,
mínimo que saen voluntariamente, pero outros saen, digamos, forzados pola coyuntura socioeconómica. Pero é que esa xente non é só esa xente, porque cando unha parella, poñamos por caso, do orden dos 30, 40 anos, etc., ten que emigrar, van facer vida e familia fora daqui, o cal quere decir que a seguinte xeración, pois posiblemente tampouco veña forma parte xa da poboación galega, etc. Entonces, nese sentido, para min tamén é digamos, preocupante. Despois aquí tamén aparecen reflectidos certos personaxes, certas situacións, digamos, máis ou menos contemporáneas, etc. E así é como fun, digamos, dese xeito, xunguindo este pequeno libriño de relatos. Bueno, don Agustín, si le parece, vamos ahora, en unos minutos, a informar de los libros que en España se han vendido más y que es una relación oficial que viene desde la capital de la nación para toda España. Estos son los libros más vendidos la semana pasada. Esta semana los libros más vendidos han sido, en primer lugar, en Editorial Grijalbo, de Jaime Peñafiel, Alto y Claro. En segundo lugar, en Editorial Edasa, de Francisco Narla, Barbanera. Y por último, en Editorial Alfaguara, de Joel Dicker, su última novela, que es El caso de Alaska Sanders. Bueno, pues retomemos la conversación con don Agustín Lorenzo Fidalgo. Aquí hace usted una serie en este libro que nos trae los fillos do tempo, los fillos dun tempo. Dun tempo. Pues una serie de apartados, los ollos da noite. Habla usted de Adrián Balboa, que despertó sobre las 5 de aquella invernal mañanilla del mes de febrero, debajo de un penedo nava de serra. Yo daba del penedo no he entendido lo que quiere decir. Un penedo é un peñasco, un peñasco do monte. Vale. Lo que sería una peña en castellano. Sí. Entonces, usted narra un suceso en cada uno de esos Sí, apartados. exactamente. Un suceso, O sea, un suceso o unha historia. Podemos decir entonces que este libro es una sucesión de hechos diferentes que usted narra para el conocimiento y descripción de una época del país. Exactamente, dunha época que iría, pois, poñamos por caso, dos anos, partindo máis ou menos dos anos 60 do século pasado, máis ou menos hasta a actualidade. Ben entendido que partindo dos anos 60 do século pasado, eu aí pois recollía, digamos, historias que contaban que sucederan moito antes. Claro. É dicir, aquelas historias que en todas as aldeas, e non só nas aldeas, senón nas vilas, etc., e cidades contaban, pois, por exemplo, no que pasou xa na Segunda República, como era a vida da Segunda República, cada quen, as persoas que a coñecían, que a viviran, etc., pois describían a súa maneira, uns, digamos, en positivo, outros menos positivo, etc. E logo despois, todo o que foi o período da Guerra Civil e ya por guerra, etc. Sí, una descripción histórica de momentos históricos. Sí, exactamente. Entón, aí recóllense feitos que contaron, como era, pois, por exemplo, tamén a vida nas aldeas, etc. Por exemplo, a un relato que aparece aí fai referencia a cando na aldea pois o cura da parroquia ia, a chegada de Semana Santa, ia por a aldea, por as aldeas, digamos, bendecindo as casas. Pero a cambio de ir bendecir esas casas, ele sempre levaba un agasallo da casa, que podían ser pois lacós, podían ser chourizos, podían ser ovos, etc. Entón, hai un pouco esa contraposición entre a situación de unha economía precaria que había nas aldeas, é dicir, todos sabemos que nos anos 60, 70, 50, etc., pois era unha economía totalmente autárquica, unha economía de autoconsumo. Se había anos de malas colleitas, había anos de fame, é dicir, de feito, evidentemente por a idade non o vivín, pero contaronme
que nos anos entre 1941 e 43-44 do século pasado, pois na maior parte das aldeas, por lo menos da provincia de Ourense, foi un ano, digamos, dunha situación económica moi difícil, porque houbera unha climatoloxía moi adversa, e esa climatoloxía moi adversa, as colleitas pois foran de algún xeito botándoas a perder, e non había colleita, por conseguinte non había comida. É dicir, se non había, por exemplo, centeo e millo, non había forma de facer o pan. Claro. Se non había patacas, pois non había forma de facer certas comidas, etc. Foi un esfuerzo singular lo que hizo los pueblos de España en esos años para ponerse al día y poder conseguir una sociedad un poquito más desarrollada, que fue importante. Si yo le nombro aquí a Gaspar do Birimbao, ¿qué me cuenta usted? Pois aí digamos, era de un mozo que estivera, digamos, emigrado nas Américas, e, bueno, despois veu, etc. E entonces tiña, digamos, certo conflito co cura da parroquia, un conflito, digamos, entre comillas, amistoso, etc. Senón que el, é dicir, cando estamos falando deses anos atrás, todos sabemos, vostede que ten máis idade que a min, sabe tamén mellor, que o cumplir cos preceutos da Igrexa era casi obligatorio. Entonces, el non cumplía con eses preceptos da Igrexa, el teóricamente tivera contacto ca teoloxía da liberación e non entraba por ese aro, dito vulgarmente. Entón, o cura sempre lle chamaba a atención, etc. Entón, el moitas veces contestaballe así dunha forma un tanto eso: mire, señora cura, non me toque o birimbau. E o cura non sabía o que era o birimbau. Entón, el dicíalle: bueno, pero vostede chegou a cura e non sabe o que é o birimbau. E eu que non tuve a oportunidade de estudalo, e sei o que é. Entón, el amistosamente explicou yo. Era un pouco nese sentido. Y si de él pasamos a Leoncio, ¿qué me cuenta usted de Leoncio? Aquí Leoncio le pasa de los 80 años y vive en una casa a la salida da aldea. Sí, vamos a ver, no caso de Leoncio era unha persoa pois que se quedou sola na aldea, morreron os seus pais, seus irmáns casaran, el quedouse solo. Entonces, el tiña tamén moi poucos recursos, e o que facía, pois, bueno, traballaba un pouco nunha leira que tiña ele e tal, e ia sacando sustento, e logo despois, pois, axudáballe o cura, é dicir, facía o que sería, digamos, a labor de San Cristán. Entón o cura, digamos, tamén lle axudaba a ele, etc. Había aí, digamos, unha certa armonía. Pero chegou un determinado momento, o que nos pasa a todos, que Leoncio fíxose moi maior, non podía xa axudarlle ao cura, non podía traballar na súa leira, etc. Entón quedouse pois casi na miseria, por decirlo así. Entonces, nese sentido, pasaba fame, pasaba frío, etc. En un determinado momento, o que pasa hoxe tamén na sociedade que vivimos, morreu solo na súa casa. E ao morrer solo na súa casa, pasando un tempo, ninguén, que eso non era, digamos, habitual na aldea, pero, bueno, aí eu reflito dese xeito, pasando un tempo, chegou un vigairo do Concello, é dicir, o que sería un funcionario do Concello, chegou para, digamos, comunicarlle que lle embargaban as súas propiedades porque non pagaba os impostos. Pero resulta que o que se atopou, como a porta estaba medio aberta, o que se atopou foi co cadáver del, digamos, sentado nunha silla. Entón, é un pouco... Dramatismo puro. Como? Sí, que dramatismo, sí, situación total dramática. Que, o sea, evidentemente é dramatismo puro, pero é algo que na sociedade actual tamén pasa. Sí, claro. Entonces sabemos polos medios de comunicación que tal persoa que vivía sola apareceu, digamos, morta, e levaba xa moito tempo morta. Eso pasa máis na cidade que nunha aldea. Nos suben los impuestos, nos suben el sueldo un porcentaje determinado, y resulta que luego después calcula usted lo que tiene usted que pagar. Por eso que le han supuesto un 8% de aumento, que está muy bien, pero luego después al final, calcula usted a final de año lo que tiene que pagar,
y ese 8% se queda en un 2%. Sí, sí. Nos engañan como bobos. Sí, no, sí. Eso está claro que, é dicir, o que está dicindo vostede, ese suposto 8,5%, despois cando se fagan as contas reais, pois quedarase no que se quede. Claro, sí, pois ao mellor un 2, un 3, non sei, eu non sei en canto, pero bastante menos, dende logo. Por supuesto. Bueno, pues anécdotas interesantes que tal vez humedezcan los ojos de algunos que lo vivieron o que contaron, o que escucharon contar a sus padres las cosas que cuenta aquí, en este caso, don Agustín. Merece la pena el libro, Fillos dun tempo. Y antes de terminar vamos a escuchar lo que siempre hacemos en el programa, los más vendidos, las novedades. Al principio dijimos una cosa y ahora contamos la otra. Bueno, pues esta semana las novedades, los libros más vendidos de novedad han sido, en primer lugar, de José Castro, del juez Barrotes Retorcidos, Memorias de un juez, editorial Plural. Retorcido por ser un referente en la investigación. Contra la corrupción política, el juez José Castro, una vez jubilado, rinde cuentas en Barrotes Retorcidos de su recorrido profesional. En segundo lugar, en editorial Galaxia, de Cristina Pato, no día do seu enterro. A raíz da inesperada morte do seu pai, as irmán Raposo comenzan unha viaxe vital para que as leva a descubrir as múltiples realidades da cidade de Ourense, en que se movía o seu pai. E por último, en editorial Planeta de Manuel Loureiro, La ladrona de huesos. Tras ser víctima de un salvaje atentado, Laura pierde completamente la memoria. Solo el cariño de Carlos, el hombre del que se ha enamorado, le ayuda a percibir destellos de su misterioso pasado. Y estas son las novedades de esta semana. Bueno, pues el tiempo es como es, sigue, ve usted nuevos libros, novedades, más vendidos, una forma de estar al día de cómo estaba el mundo, que está muy rarito. Bastante. Por lo menos eu vexo bastante raro. Sí. Eu vexo bastante raro. Sí, muy raro y con cosas que son amargas. Pero yo no quiero que el final sea amargo, yo quiero que el final sea grato porque he pasado un rato muy agradable. Y le pido, por favor, que me diga usted, de todos los casos que usted cuenta en el libro, cuál es el que para usted es más significativo, más explícito, más interesante. ¿Cuál me podría a mí, en una sobremesa con sueño, evitar el sueño e interesarme? Pois, ao mellor, o de o Palliñas. Palliñas, este era un señor, o típico señor de aldea, que quería pois facer riqueza, facerse rico, pero tampouco quería traballar moito. Bueno, a cuestión tamén non é moi fácil. Entón, el o que fixo foi dedicarse no que era o contexto da aldea dos anos 60, 70 do século pasado, etc., a dedicarse a mercar por as distintas aldeas, mercar e se terciaba tamén vender. Entón mercaba, pois, por exemplo, xamós, mercaba ovos, mercaba fabas, mercaba garbanzos, mercaba cuellos, etc. É dicir, que en definitiva mercaba o que lle vendían. Pero que pasa? El mercaba, digamos, con certo afán de usura e con certa trampa. Entonces, todos sabemos que para mercar, pois, por exemplo, fabas, garbanzos, patacas, etc., había que pesalos cunha romana, que normalmente son as que aparecen aquí no dibuixo, as que se empregaban naquela época, que tiñan, digamos, dúas pesadas para máis e para menos, non para facer trampa nese caso delas. Pero o señor ese comprara unha romana e trocara, de forma que sempre ia pesar menos. Se compraba algo que realmente pesaba 20 kilos, pois ao mellor a él salía en 17 e 18. Entón, así pouco a pouco foise enriquecendo, porque claro, se a vostede lle compraba algo que pesaba 20 kilos e lle pagaba 16 ou 17, pois ele levabas aí 3-4 kilos, digamos, gratis, por decirlo de balde, por decirlo de algún xeito.
Entón foi, digamos, enriquecéndose e logo despois, a partir de aí, fixo unha casa de perpiaño con traves de madeira de castiñeiro e as típicas feiras que había, mercaba nesas feiras, mercaba pois o que lle parecía, mercaba tamén moitas leiras etc. E a partir de aí fixos así. Pero chegoulle pois o que nos chega a todos, e é dicir, o ter moita idade. Entón, cando se fixo maior, que xa non podía, digamos, facer ese tipo de vida, entón adicábase a ir á igrexa, a rezar, a confesarse, etc. Porque eu supuña, ou supuxen aquí, que era porque había cerca a morte. Entón era xa un certo arrepentimento. Eu fixen o que fixen, pero agora vou ir a misa todos os días, vou rezar, vou confesar e vou comulgar. Muy bien. É un pouco nese sentido. Pues don Agustín, gracias por el libro, gracias por hacernos pensar cómo fueron esos tiempos y vamos a llegar al final del programa. Gracias por haber Vale, pues moitas gracias a vostede, moi amable. Usted es un hombre creativo y tendrá abierto el programa para su utilización, para difundir las ideas que usted va plasmando a lo largo del tiempo.